En Noia, a sesión de investidura foi seguida con gran expectación. Foron numerosos os veciños que se achegaron ata o Concello para presenciar a constitución da nova corporación e coñecer o novo alcalde. Finalmente non houbo sorpresas e o Partido Popular, grazas aos apoios de noieses independentes agrupados, volveu a revalidar a maioría absoluta, outorgándolle a alcaldía a Santiago Freire. No seu discurso mostrou a súa satisfacción polo apoio recibido, anunciando que dende xa comezará a traballar polo ben e a defensa dos intereses dos veciños da vila. Afronto esta nova responsabilidade ca máxima honra, ca máxima ilusión e con un compromiso claro de seguir desenvolvendo esta función con maior rigor o que sei facelo e, sobre todo, tendo aprendido desta experiencia previa. En Muros si houbo cambio de rexedora. O acordo entre o Partido Socialista e o Bloque Nacionalista Galego levou a candidata desta última formación, María Lago, á alcaldía, sustituindo neste cargo a popular Inés Monteagudo. Na súa primeira intervención xa como alcaldesa, despois de recibir o bastón de mando, fixo alusión á necesidade de traballar de xeito conxunto coa veciñanza para afrontar os retos que se presentan. Queremos traballar cóbado con toda a veciñanza, para afrontar xuntas os retos que o tempo no que vivimos nos presenta. Non podemos pechar os ollos ante a crise económica, social e medioambiental que ameaza. E creemos os concellos representamos o primeiro chanzo para sentar o cambio cara a un mundo máis xusto, igualitario e respetuoso. En Outes repetirá outros 4 anos máis Manolo González como alcalde. Farao grazas aos apoios de BNG e Partido Socialista, con quen xa pactara un acordo previo. Debemos gobernar para todos e para todas, sen mirar cores nin adscripcións políticas, pois a todos os cidadáns nos debemos. E debemos gobernar con inteligencia e pragmatismo, os pés na terra, e recordar que, como dicía o noso grande Castelao, o verdadeiro heroísmo consiste en converter os soños en realidades e as ideas en feitos. Moitas grazas. Menor expectación a que se vivía nos plenos de investidura de Lousame e Porto do Son. Alí os actuais alcaldes Teresa Villaverde en Lousame e Luís Oujo en Porto do Son, os dous do Partido Popular, volverán a gobernar con maioría absoluta outros 4 anos máis.